É unha zona concretamente que sempre se dedicou desde fai moitísimos anos, é famosa polo queixo e polo pan da Ousá. Realmente pois, se montou este tema de fábrica para representar un pouco o queixo que se fai na zona de Friol, e que o conozcan en toda España e fora de España. A empresa fundei eu no ano 2017, estamos concretamente bueno, pois, un pouco introducidos xa no mercado en Vitoria, en Barcelona, en Madrid, en moitos lugares de España. En Galicia estamos, pois eso, os grandes restaurantes que hai en Galicia son xa clientes da nosa fábrica, tiendas, carnicerías, tiendas de grumet, e inclusive ahora xa estamos un pouco máis a por maior. O que ten é que se fai o queixo como se facía antiguamente, de especial non ten nada, é dicir, non hai inventos nada que facer, porque xa están feitos de fai moitísimos anos, e a xente o que quere o sabor de antes, o sabor de toda a vida. Este que se fai é un queixo concretamente, que é o queixo que se facía tradicionalmente na casa. É simplemente botarlle sal, cuajo e fermento. Non leva outro tipo de cousa, é de leite cruda, é o único de España que leva o sello 100% galego, porque o legal nos fixo unha trazabilidade das explotacións ganaderas que están dados de alta con o 100% galego, e tamén nos fixeron na fábrica, no cual todo o leite que ven é unha leite diferenciada dos demais. É un queixo de masa blanda, é un queixo concretamente tradicional, o que se facía sempre, é un queixo concretamente con un bon paladar, un bon sabor, e inclusive é un queixo que se presta moito para traballar en restaurantes, para facer tostas, para facer pizzas, para facer arroces. Xa estuvemos en etiqueta negra facendo show cooking ali con produtos e con platos preparados con queixo. Inclusive teño algún restaurante que está facendo tamén tempura de queixo con caviar de salmón, outros están facendo pois, pizzas, outros están facendo unhas tostas preparadas con... outros fan arroz. Outras persoas de Barcelona que nos están mandando por Facebook que están facendo unhas tartas de queixo super, super riquísimas, e todo o mundo que está probando e está encantando e está gustando. A ver, nosotros estamos facendo tamén un queixo fresco, pero bueno, realmente o que máis nos estamos dedicando é que este queixo intentar melloralo o mellor posible, é dicir, que salga o máis perfecto posible. Por eso estamos adaptando este queixo para que sea o mellor para noso paladar, ou por exemplo para min, que son o jefe de fábrica, e sobre todo cos comentarios que me explican os expertos que están na cociña, que son, bueno, pues, chefes de cociña de restaurantes importantes. O leite pasteurizado, o leite morto, é un leite distinto, se lle quitan todas as bacterias, pero tamén lle quitan o bon e o malo. Este é un queixo que é o que se facía sempre na casa, o que si ten é un control sanitario bastante bon, polo tema de calidade e higiene. E, estando outro día nun bar, comentábame unha rapaza que sí que facía queixos, facía moitos anos, estamos de broma que viñan á fábrica a traballar e todo o tema, e xe, depende de onde o fagas. E foi cando dixen eu ao ingeniero, dixen, oi, mira, realmente depende cando o fagas, tú díxete cuenta de onde o fagas. A ver, o queixo non é o mesmo facelo na cociña que facelo nun sitio que facelo no outro. Todas as bacterias, todo o que hai no ambiente, o atrapa o queixo e ten distintos sabores. Por eso realmente o queixo non vai a saber o mesmo o queixo que fago eu higiénicamente con o queixo que se fai na casa. Porque o que é o que ten o ambiente, se non a cociña, o lume, o polvo, o fume, todo ese tipo de cousas, o vai atrapando o queixo cando se vai. Influye no sabor.